Bienvenidas y bienvenidos al podcast Quedamos para un café. El último miércoles de cada mes charlaremos a corazón abierto de las cosas que nos ocupan y que nos preocupan. Compartiremos vivencias, reivindicaciones, retos y sueños. Os invito a que nos acompañéis. Hoxe damos para un café con Adriana. Benvida e gracias por compartir este ratito conmigo. Para Garimo e deferencia a Adriana, este episodio vai ser en galego. Intentarei subtitularlo en castelán e subilo ás redes sociais, pero non prometo nada, porque xa sabedes que son especialista en meterme en xardíns e despois ter complicacións. Pero bueno, intentarei, non? Desde logo farei todo o posible. Adriana é psicóloga clínica, especializada en educación sexual, terapia, discapacidade, violencia contra as mulleres e empoderamento. Non sei se esta presentación pintes que te representa. ¿Sí? Representa todo eso, estou aí, estou en todo iso, sí. Estupendo. Aquí vamos a centrarnos nun tema delicado, o que me propuxo Adriana e que eu, a pesar de non ter moito coñecemento no tema, pareceume moi interesante para compartir con todos vós. Que é como restaurar a saúde sexual dunha muller que foi agredida sexualmente. Dá un pouco de vértigo, non? Claro, dito así, non, sona como wow, como moitas palabras xuntas que din moitas cousas, non? Eu son consciente, sí. Cando tamén comparto esta frase con outra xente que non é do sector, non é profesional ou tal, xente que compartí, non? O programa que íamos a facer hoxe, a súa resposta foi: hostia, Adriana, xa moi grande. Eu sí, é moi grande. Grande, pero afecta a moitas persoas, co cal pode axudar, non? Sí, axuda, mas aquí, para mí, a clave está en que non é unha reflexión ou unha demanda, sabes? Que eu sinta que se plantee, sabes? A nivel social, a nivel clínico, non, como que non van parellas, non? Imagínate, unha muller que poida ter unha saúde sexual ferida, ben, pode chegar a terapia ou o que sea, porque non lle vai ben a súa parella, sabes? Pero non a relación ao mellor con que foi agredida. Entón, de alguna maneira o que facemos é unir pasado, presente e futuro. Non é como este momento de conectar que lle pasou a tua sexualidade, que lle pasou ao teu corpo, porque se comporta así, non? Porque o teu corpo vai por libre, porque se asusta, porque ten medo, porque contrae, porque non lubrica, porque non sente desexo. Por qué? Sabes, como, sí, responder a mulleres as preguntas, non? Sí. Xa para empezar, de sexo falase moi pouco. Ai, non sei, eu estou para todo o día. Eu non son a vara de medir, non, deste tema. Non sei se se fala ou non se fala. Quizá mellor en certos entornos máis, non, máis cómodas, entre mulleres falan máis, entre tíos tamén falan para mí de outra maneira. Sí, fálase. Outra cousa é que se fala, non? Que se conta, que se comparte. Claro, porque os tabúes están por aí pululando. Os tabúes son os que nos limitan, non? De feito, se eu digo saúde como restaurar a vida sexual de unha muller que foi agredida, xa partes de que do principio de que non hai prazer, non? Ou hai un pouco, entón, ou non hai todo o que debería, entón hai dor, hai ansiedade, non? Entonces, si é un tabú en sí que ti fales de prazer ao lado da agresión. Vale? Hai moitísimos tabús que non quita xa, vamos, abre moitos temas, non? Como o propio de se son mulleres incluso que no momento de seren agredidas puderon sentir placer sexual, non? Ou se queren orgasmo. Entón, claro que é moi conflictivo, moi tabú,
porque desto non convén falar porque vai para ello a vergoña, non? A vergoña do teu propio corpo, non? De que pasou, que non pasou. Sí. Porque Como foi por libre reaccionou meu corpo. así? Si, aí está. Como o meu corpo pode reaccionar así? Si eu estaba cagando en medo, non? Ou si eu só quería que me rematara. Vale, pois todo eso é importante falalo para normalizar tamén, non? Con as medidas que ten o corpo de zafarse de unha situación tan agresiva, tan violenta, non? Contra a nosa supervivencia. Sí. Para preparar o guión deste podcast, intentei poñerme na pel dunha muller agredida. A verdade é que foi un exercicio difícil porque non afortunadamente non teño ningún episodio así no meu pasado, pero sí que sentín certa agresión, por exemplo, cando vas pola rúa e alguén di un piropo, ou que che toquen o cu no transporte público ou nunha discoteca, ou lembrei tamén unha vez accidentalmente alguén se frotou contra os meu peito, situacións así que che revolven un pouco o estómago, que foi a sensación que tiven eu cando recopilei todas estas imaxes e estas vivencias na miña cabeza. Entón, díxenme a mí mesma, como te vas poñer nunha situación como esa sin la vivido? Moi difícil. Claro. É difícil poñerse no lugar, mas podes escoitar, non? É dicir, nós ao mellor pois non temos un imaginario, non? De que supón, non? Que supón para a vida dunha muller que foi agredida, pois o día a día, non? Que supón? Entón, aí o que botamos en falta, non? Son momentos nos que as propias mulleres falemos, non? De que supón a túa vida. Entón é normal que o teu imaginario non teña con que encherse, sabes? Porque non sabes que vai aí dentro, vale? Logo tamén, porque cada experiencia é única, non? Cada muller é única. Entonces, ti podes escoitar moitos relatos que teñen en común cousas como o shock, o sentir medo, o sentir atrapada, ou non poder defenderte, mas despois cada historia é distinta, non? Entón, sí que é certo que eu vexo moito nas formacións, nas docencias, non? As familias que se chegan e me piden, mira, eu quero que traballes con nós o tema das agresións sexuais na infancia, non? E dinche, mira, eu sei que isto é moi jodido, moi desagradable, pero ti meteste nese lar, eu quero escoitar, non? Entón, eu a ferramenta que uso habitualmente son os libros infantís. Entón, cando estou, infantís, o álbum ilustrado, non? Entón, cando estou en aula, acostumo a levar tanto o álbum ilustrado, neste caso, dixoche que algún título, máis o que sería serían títulos xa para a poboación adulta, que xa son historias de vida, xa son tochos, non? Son cousas así máis gores. Entón, as familias, primeiro, len o título do álbum ilustrado, como, por exemplo, hai dous que uso moito, que é o de Sola en el bosque, máis o de Estela grita moi fuerte, non? De Isabel Alit, e outro é o de Marcela Marco, non? Se non me equivoco. Vamos a mirálo xa agora, para eu ver de que estou dixendo correcto, non? Entón, que ocorre? Que as familias, a mellor acércanse a un título infantil e xa lle sobrecolle escoitar a historia de esa nena, non? No caso da prota de Sola en el bosque, é unha nena que queda na casa e cando todo o mundo marcha para traballar, o seu lobo aparece, non? A xente se atrapada, e lastima, e non di en ningún momento que lle fai, pero sí que percibes e conectas co malestar físico, non? E pois, ora, a verdade é que aquí, senón eu enseñábache as ilustracións porque son boísimas. Son boísimas porque a mí recordame moito non sei se coñeces o test de Rorschach,
que son estas manchas negras, Sí. que che din que ves aí, non? Sí. Que ti un raposo, un tal, bueno, pois... Unha volvoreta. Unha volvoreta, claro. Pois esa ferramenta, que é unha técnica proxectiva para evaluar o trauma, neste libro, uso moito, porque as primeiras páxinas son en negro. Hai manchas rojas e negro. Entonces, cando a xente lee ese libro, ese impacto, non, do negro chamalle moita atención. E logo, cando o libro, a historia vai resolvendo, entran o resto das cores, non? O roxo, o laranxa, o azul, o verde. Entón, isto que diste, non, de poñerse na pel, a mí axúdame primeiro os propios libros que hai, non? Para que? Para acercarte non tanto a que pasou, sino como estabas. Que é o máis difícil, ás veces, de conectar, non? De como está o corpo cando ti eres agredida. E despois, o outro de Estela grita moi fuerte, que o promoveu a Fundación Rana, a Fundación de Menorca, esta entidade, o libro é boísimo, porque tamén se ensina quen é máis... Isto é na infancia, vale? Se non ser agredida durante a infancia, non de adulta, non? Entón, diche, non? E desmontache, pois mira, quen che vai a lastimar é alguén moi próximo a ti, é un familiar. Ese familiar vai ser un home, e vai a ser o contexto, o escenario, e vai a ser de total seguridade, vai a ser a casa. Entón, claro, ti isto contas yo calquera e entran en pánico, porque non lle entra na cabeza, non? Que iso poida suceder. A min pasoume, gravei un episodio cunha psicóloga especializada en infancia e adolescencia, con Laura Camazón, e falamos nun momento dado dos abusos sexuais a menores. Eu quedei impactada, non fun capaz de reaccionar, e a verdade é que era un tema moi interesante. Si que conecto co que diste, que quedas totalmente bloqueado, non és capaz de reaccionar, non? Claro, porque a xente, no momento no que te dis, nós preguntamos, non? Nas formacións, quen pensas que é a persoa que lastima? Onde pensas que pasa? Isto sae de estadísticas, non? Das denuncias, non é que isto o nós confabulemos, non? No, desgraciadamente non, real. Non. Entón, no momento no que confrontas o que as persoas pensan co que é a realidade, sí que entran en pánico, porque automáticamente eu como podo impedir isto? Como podo impedir? Primeiro. Segundo, que está pasando diante dos meus morros, eu non podo nin identificar, nin impedir, nin protexer. Entón, sí que hai moitas familias que lles custa moito ese escenario, e logo tamén porque ao fin méteche nunha tesitura moi potente como adulta, que é a de posicionarte no momento no que sí sabes, non? Non é, vale, podo impedilo? Eu creo que non. Que non podemos non é que é moi difícil que nós impidamos, non, que os menores do noso redor o vivan. Que no caso de que sí que podes traballarte como reaccionar, no caso de que te cho revelen, prepararte no sentido do imaginario, vale? Para que? Para que ti de verdade teñas currada a credibilidade. Sí? Xa non é quedarte solo con a miña filla vai querer, o meu fillo, senón eu desto sei algo, porque lín algo, e o que me está contando a miña filla, casi, co que eu poden ler, non? Entón, ademais diso, digo, tomar decisión, porque recordo unha formación que fixéramos para FOAMPAS, e recordo esa resposta, non, dunha das alumnas de ostras, e si que me agradía meu irmán, por exemplo. A persoa ou as persoas máis te teñen que protexer na vida. Ese é o meu home. Non vale un veciño, un tío, un primo, non. Elas iban aos exemplos máis cercanos, non? E se eu descubro que quen está ferindo é, poñían ese exemplo, non? Parella, irmán. O pai xa, como que, sí,
o teu pai, o teu home e o teu irmán. Non? E claro, iso xera un malestar moi grande, porque ao fin é decidir de que lado te vas a poñer. Non? No momento de que todo isto pase, entón, ao fío do que ti comentabas, non? Diste, eu tentei de poñerme no lugar, ostras, pois, ole ti, sabes? Que polo menos intentas imaginar que supón, non? Para quen ao mellor non teña ferramentas, eu diría, lede e escoitade a quen quere contarlo, non? Pero moita xente xa, perdón, que te interrumpín, moita xente xa non quere escoitar. Por exemplo, sigo moito a James Rhodes, que é un músico que foi agredido de neno e a día de hoxe, que é un adulto, podríamos dicir un adulto funcional, non? Que esa palabra parece que comprende moitas cousas, sigue sufrindo moito por aquela agresión de pequeno e loitou para que se regulara e se legislara para protexer o menor e continuamente é atacado e acosado por esta circunstancia, cando realmente el foi unha vítima. Non sei se te recoñeces ou se esa palabra é axeitada, pero é a que se me ocorre. Entón, ti és vítima dunha persoa cercana que te influe no resto de toda a túa vida e aínda tes que aguantar que a xente se meta contigo. A ver, o libro de instrumental que publicou James Rhodes, a mí sirvoume moito, eu useino moito, non? Porque el osou escribir que é o que pasaba, non? Entón, sí que hai moita xente que decide lelo, de feito é un top de ventas, non? Pero iso non quita que haxe xente que lle incomode que as cousas se conten. É dicir, cada vez que unha persoa de nós contamos que foi o que vivimos, destapas, de alguma maneira, non? Unha falsa protección á infancia, destapas unha suposta familia segura, destapas as políticas que pode haber ou non para protección á infancia e a adolescencia nestas situacións. Entón, claro, estás dicindo, mira, isto non funciona. Vale, isto non funciona. É máis, estás poñendo estás, como digo eu, posicionándote a respecto de que iso non está ben. É dicir, todo o que ten que ver que as agresións sexuais, hasta agora chamadas abuso ou agresión, dependía na antiga norma, era un tema moi da casa, non? Moi da túa familia, moi da túa vida. Entón, no momento no que ti faz público, sacudes a alfombra e enseñas, non, mira, que isto foi o que pasou, sabes? Evidentemente, iso non interesa, porque ti estás desmontando o sistema violento. Ti estás sacándolle poder a quen se lle cruzou pola cabeza, sabes, que era unha boa idea agredirche, non? De rapaz ou de adolescente. Entón, toda esta xente que se dedica a acosar nas redes, a acosar públicamente, a violentarche, o que para min é a policía de xénero, non? É dicir, personas que o que fan é garantir que todo siga calado, todo siga tapado. Vale? Claro, e despois... Se non se fala, non existe. Non existe. Aí está. De feito, claro, James Rhodes sí que fai público, non? Toda a sintomatoloxía que ten a día de hoxe, eso ten que ver pois, co propio trauma, non? Co síndrome por estrés postraumático. E ti é algo co que vives toda a vida. Eso é unha sintomatoloxía que te acompaña. Que pasa? Que con unha boa terapia a túa vida non está tan determinada pola dor e a experimentación a través de pesadelos, de un montón de estímulos que che recordan, senón que ti te podes facer cargo de alguma maneira a través da terapia específica de trauma que eses recordos non che firen tanto desa maneira, vale? Entonces, pois ti ponte, non sei, por exemplo, pois que durante o momento no que fodes agredida, pois ese señor ulía a Barón Dante, sí? Vale, pois cada vez que despois ti no futuro ules ese perfume, ti reexperimentas.
E E ti non é que transportaste. decidas, mira, quero experimentalo, ela me vou, son unha noria, non? Non. O teu cerebro ten memoria, o teu papel ten memoria, entón lévache automáticamente a 1970, vale, ou 1980. Entón, claro, iso ten unha gran alteración sobre a tua vida, porque nos falábamos, imagínate que arrimas a un chaval ou unha chavala que ten un olor parecido, non? A esa persoa que che quero decir. Se ti isto non o traballas en terapia, o teu cerebro vai solo. Podes disfrutar? Non, ti estás noutro sitio. Vale, entonces, todo o que este señor fai público é moi valente, porque axuda tamén a que outra xente identifique que síntomas, non? Ainda que tamén é verdad que justamente pon algo sobre a mesa que a mí parece moi potente, que é a idea de que os anos pasan, pero o teu corpo ten memoria. Esta gran frase que din os veciños, non? Ás veces, ou veciñas, onde que eu creo eu que a ignorancia, bueno, pois é moi atrevida, non? E dinche, bueno, depois tantos anos, non? Pero por Dios, non tes unha perna rota. E diste, é que é a química do trauma, sabes? Eu non o decido. Sí, ojalá ninguna muller. Claro, ojalá romper unha perna, non? Sí, diste. En vez disto. Pasou en Sevilla, non? Este 2 meses, non? Que estuve alá estudando e tal. Chegaba junto os compañeiros ao hostel onde eu vivía e dicíanme, encantoume esta reflexión, como vamos, dicíanme, Sevilla é seguro? Eu dicíalle, bueno, depende pa quen. Eles dicíanche, bueno, pois no meu, por exemplo, un dos chavales, non? De Uruguai, de Venezuela, ele dicía, contábame esta experiencia, non? De, pois mira, que eu no meu país non podo dormir ca mochila nun parque, porque me quedo sen mochila. Ou, se vou de noite pola rúa e escoito unha moto, sei que me van a roubar, non? Entón eu, con todo o amor e respeto do mundo, dixelle, bueno, pois eu creo que o mellor que me pode pasar é que me rouben, sabes? Ou muller viva, o sea, se me poño idiota, non idiota, ou en plan humor negro, sabes? É que ata me apetece que me rouban, sabes? Para ver como é. E non outro tipo de agresión. Sin cuchillos, tampouco te penses que a mí me apetece que me acuchillen, vale? Non chego a ese nivel de, non. Sí que é un sarcasmo así moi atrevido, non? Que eu digo con todos os respetos. Pero sí, moitos dos, así como ti faz o esforzo de poñerte no lugar, e os chavales cos que falei, que, por certo, un era médico, e traballa, non? O outro non era médico, pero era un chaval novo, eles non imaginaban que hai un sesgo de xénero, perdón, unha perspectiva de xénero entre o que é para el risco e o que é para el risco. Non eu dicíalle a este, chamase Pablo, non? Este chaval. E dicíalle eu, para mí un home é moto. E el dicía, hostia, que forte. Eu nunca me imaginaría que ti me dixeras, non por eu de que mesmo conocíamonos de 10 minutos, porque coincidíamos na habitación, non? Pero el nunca se imaginara eso. E de feito eu pregunteille, non? Se algunha muller do seu entorno lle contara. Ele dicime, non. Entonces, se el ninguén lle conta, el non sabe que ese medo existe, nin sabe que el para min a moto dormindo na mesma habitación. Claro. Conscientemente é que este me fixo algo, non, pero o meu corpo vai por libre e di, peligro, peligro, peligro. ¿Sí? Entón, sí, nós necesitamos que xente como James Rose ou outra xente sí que non me especificamente que che pasa. Para que? Para facer tamén a pedagogía do trauma. Tamén no trauma sexual. Entonces, sí que axuda. Que o resto pode ser misa. Pode que incomodar. O público, a ointe non é a que se enrabecha porque ti o desmontas. O ointe é aquela que che di, en serio, eu igual. Mira, ahora que o dis, vale, é que eu vou por tal sitio, vexo a un señor cunha gafa posta aquí no nariz, vale, e revento. Xa me jode o día. Vale, entonces, sí que é importante. Entón, importante, creo eu tamén, saber onde gastas, onde pode a enerxía, sabes? Se na xente que non é capaz de gestionar unha vida como a túa, ou se polo foco en outros como a ti, ou outras como a ti. Sí. Que podes axudar. Eu xa digo que onde apoño xente como a ti.
Tipo como a min, E ademais, a min, no outro non, porque aí me muero. Na ignorancia supina, ou mellor dito, na necidade supina, eu aí moriría. Ademais, el fixe outra cousa importante que moitas veces cando se fala das agresións sexuais pensase en nenas, adolescentes, mulleres, anciás. Nunca se pensa nun home, incluso ataca a súa virilidade. E el, penso que aí fixe un favor a moitos homes que probablemente se identifiquen nas súas palabras, non? Que pidan incluso poñer unha solución ou ir a terapia mellor por primeira vez na súa vida. Uau, eso é tocar un gran tabú, non? Que é, primeiro, o tabú de que só nos pasa a nenas, mulleres ou adolescentes, e non é certo. A prevalencia é moito maior en mulleres, é certo, porque ao fin e ao cabo aquí estamos falando de unha maneira de un problema que teñen os homes que exercen sobre outras, bueno, cando é de menores, aí vemos, rapaces e rapazas. Cando somos xa adultas, aí a prevalencia é en mulleres, vale? Máis alta. Pero, sí, axuda, sobre todo, a que as familias poñan o foco en, o neno tamén. Non penses que el vai a safar, sabes? Do delito da erótica, sabes? Que pode ter un señor, sabes? Con estes gustos sexuais. Non, olvídate. Así que, ele axudou moito, recordo, nun instituto que fora, eu sempre me levo libros, non as aulas. Recordo que lles dei a ler un cacho deste libro de instrumental, que, por certo, fun ese concerto fai anos, con a gran amiga, a Cristina Santos, fomos as dúas. Bueno, veo a Compostela, non me acordo que xa fai, pero fai uns anos. E recordo perfectamente o poder da música, non? De trasladarche, de conectarche, isto de puta madre, estuvo genial. Entón, nada, o dito que eu levei o meu libro dedicado por este señor, pero, bueno, é o meu material, non? Claro, eu daba aos rapaces a ler X cachos, non? Entón, claro, o último que esperaban estes rapaces era que eles foran protas, non? Que foran protagonistas. Eu, de todas as aulas que teño dado, ao largo destes anos, ainda que sean moitos, da igual, unhas ideas de 12, da igual. O rollo é que a mí nunca se me revelou un neno. Nunca revelou na aula un rapaz, non? Pero sí que se dixo. Entón, quen quixo, colleu o recado, non? Quen quixo, escoitou, claro que sí. Pero dificulta, porque ao fin e ao cabo a construción desa masculinidade xa non digo cando é nena, non? Pero se o di de adulto, ponse en dúbida a súa masculinidade. Sí, é como é, non? Claro que sí, a construción do que o amigo que defenderte son outras regras do xogo, non? Porque o modelo machista a eles exíxelles un nivel de agesiá, de violencia, de valentía, de fortaleza que a nos non? Entonces, claro que é moito máis complexo, porque é a vergonza de non te sentir suficiente, quizá. Non, a vergonza é unha emoción que sale cando ti crees que non vas estar respaldado. É cultural, non é unha emoción básica como o medo, o asco, non, ou a alegría, non. A vergonza é cultural. Entonces, os homes van a ter a vergonza de vida. Por qué? Porque van a creer, o sea, a xente non lle vai a creer. Non ten moitísimo máis peso a opinión. Eu uso moito a palabra ignorante e a palabra inculto. E non é un insulto, é un reconocimento de que sabes. Non podemos saber de todo. Se ti non sabes, podes escoitar, pero non xulgues, non? Primeiro pregunta, vai á biblioteca, non? Lee, escoita a xente, como dis ti, se queres saber, ou axudar, pero non retraumatizes, non? Unha persoa, porque ti te crees moi sabio, estás sendo mal educado, non? Estás danando a outra persona, sí? Pareceme interesante a reflexión que fixeches de que a vergonza é cultural. Ai, mira, que raro hoxe, bueno, falámoslo antes de poder a gravar, non? Sen cascos, sen móvil diante e sen libros. Estou super desnuda ante ti, super espida.
máis que o boli roxo, malo folio, polo menos, non? É un té, que non é un café, pero un té. Pero si espida, porque ahora sacaríache o libro, vale, que teño na outra casa, entón non, pero o libro de El universo das emociones, non? Onde te explica como funcionan as emocións. Unha das cousas máis importantes en terapia, non? A terapia sexual, en este caso coas mulleres, consiste en traballar sobre todo a vergonza, a culpa e o asco. É un libro que ten como unha constelación de emocións e van unidas... No, hai dous. Hai un que é o das constelacións. Sí. Espera, entón estou confundindo con El mundo de las emociones. Pode ser, É que eu lin un que trae... Sí, eso como... hai un das constelación, hai un que puxo a buscar. A ver que estou falando. Vale. Era pura curiosidade e por si alguén que nos este escoitando está interesado. Pero quero El mundo de las emociones. Espera. Que é moi interesante. Sí, mira, El mundo das emociones é o libro que eu quería, que é o de Mireia Simorrell, vale? Esta chamase El mundo das emociones, descubrir, comprender, aceptar, cambiar. Que, por certo, xa vai na segunda edición. A referencia que eu fago é a este libro. O outro que distí, o del universo das emociones, que tamén é moi bo, este xa é moito máis complexo no sentido da identificación das emocións. Ajá. Sí. Este está agotado. Sí, xa estou vendo. Sí, no. Este é o de Vizquerra. No, eu referíame ao outro, o de Mireia. Pero ámbolos son necesarios. Quer dicir que para mí, por exemplo, eu en terapia traballo moito cos libros tamén. Para min, para poder traballar a culpa, voume directamente ao traballo entre católico e apostólico romano, entre a figura de Eva e a figura de Lilith, non? Ás veces dixo, non me ti de quen és filla, non de Eva ou de Lilith? E dinche, espera, que? De que me falas? Que Lilith? É que, claro, quen é esa señora? Que Eva? A muller e a papá ainda conectan. Pero Lilith, quen é esa señora? Non te di que me falas. Pero é moi importante porque para min facer unha terapia radical e feminista, acabo de poñerlle a palabra radical a propósito, no sentido, desde a raíz, non do conflicto, leva a facer reflexións moi fondas, non? Para que as mulleres entendan para que sinten culpa, non? Entón, aí uso libros como Las hijas de Lilith ou o propio catecismo, se me permites, vale? Para que vexan como nós, directa ou indirectamente, se son católica, a ti che educan no desexo do outro, non? Neste caso, falo dun modelo heterosexual, non? Non lésbico, nem homosexual, nem sino heterosexual. Entón, sirvelles moito porque é como, espera, pero isto ten un inicio. Sí, claro, é cultural. A culpa é cultural, non é biolóxica. Sabes? Sí. O asco sí que é biolóxico, é super adaptativo. É dicir, é unha maneira que nós temos de rexeitar cousas, non? Entón, o asco en sexualidade está super vinculado ás accións. Por qué? Porque ti podes desarrollar asco ao corpo teu, ao corpo de outra persona, a estar desnuda, a que che vexen desnuda, a que che toquen, sabes? É dicir, a todo. En verdade, se ti ahora estás poñendo así o producido, non ti, ostras, é algo moi grande, non? É noxo, sentir noxo. Que eu non soporto que me toquen determinadas persoas. Entón, identifícome moito con esa sensación de asco, e que realmente dache noxo, asco, repelús, estou moi lonxe de ti. E non falo de temas sexuais, falo de temas sociais, relacionais con persoas. Iso é rexeite, e o noso corpo, en verdad, ten un poder sanador automático, sabes? Histórico, como raza, como seres humanos, como, sabes? O cerebro como tal xa ten unha capacidade automática para defender, non? E o asco, o noxo, que non fago máis que castelanizar a palabra, o noxo é unha maneira que ti tes de rexeitar algo que non é bo para ti.
Que pasa? Que se ti vivestes isto con 15 anos, ou 7, ou 17, e logo sintes o mesmo noxo con outra persona distinta, que queres con locura aos 30, ti dis, espera, que? Pois eu este home ou esta muller lle quero con locura. É un amor bonito, non é un amor feriente, non? Como é posible que eu responda automáticamente con iso? Iso débese a que o noso cerebro, debido á química do trauma, o que fai é chámase disparadores de trauma, vale? Ante ese xesto, neste caso que te toquen, actívase solo, vale? E diche, peligro, peligro. Se te tocan, vale pasar mal. Entón, por eso, en terapia o que se consigue é desactivar ese disparador, non? Dese trauma, neste caso sexual, para que ti percibas que a persoa, para que te dixille ao cerebro, mira, tranquila, tranquila, xa pasou, eso non é. É verdad, naquela pasou, pero ahora non. Non? Entón, ahora estou referindo-me a terapias específicas de trauma, como MDR, por exemplo, ou outras, non? Pero o que buscan é calmar no teu cerebro, a través desta técnica neurolóxica, calmar e reeditar de alguma maneira un dano que ti tuvestes e que naquel momento, sendo rapaz, sendo o que fora, non tiñas as ferramentas neurolóxicas cognitivas suficientes como para enfrontalo. Vale? Non esquezamos que o cerebro ata os 26 anos non é maduro. En plan, ti alcanzas a maioría de idades desde 8, vale? Pero o teu cerebro non é maduro ata os 26. Entón, non casa, non é coherente, sabes? O que ti vives con que armas tes para defenderte. E tardase moito en ir a consulta. Dicir, dende o momento no que se produce a agresión, supoño que en función da idade e do nivel cultural haberá persoas que din a túa imaxe. Mira, iso é porque, pero está o vídeo, iso é porque xa non hai luz. Vou encender a luz. Estaba só ca luz natural, espera. Ahora sí, ves? Sí. Xa está, luces. Pero foi moi rápido, quedou fundiuse a negro nun instante. Sí, é que se puxo o sol, entón de repente saiu. Esta pregunta que faz é moi interesante tamén vela a nivel xeracional, non? É dicir, hoxe a mañá, non? Falando con unha muller que foi adulta, que foi agredida na adultez, esa violencia tamén sexual foi xa como adulta, ela ven agora a terapia porque as fillas identifican que ela está mal e dinlle, ela xa non está con este home, vale? Pero as fillas son que lle din, mamá, isto non é normal, non? Ou como te sintes non é normal, busca axuda desta maneira, non? Ou través desta persona, porque traballa desta maneira. Entón, eu sí que vexo que percibo que as rapazas máis novas teñen unha capacidade para detectar antes que están sendo lastimadas, pedir axuda antes, sí? Sí, o sea, eu agora, por exemplo, pues, nada, comezou a terapia unha rapaza moi nova, ten 27 anos, foi agredida aos 18, ela mesma di, ela, tamén é verdade, é dicir, isto de tárdase, claro que se tarda, porque ti necesitarías ser atendida en 24 ou 78 horas, vale? 24, 48 ou 72 horas. Sería o ideal, vale? De feito, hai programas que moi coñecín en Andalucía, non? Onde ti eres atendida, son os programas de crise, non? Pero aí quen te agrede, pues, bueno, sexa quen te agreda sexualmente. Mas, fora dese tempo, se a persoa por vergonza non o conta, sí? Por culpa non o conta, culpa no sentido de, non ves, pois xa non lle dixen que parara, pois eu xa estaba ali, pois eu, sí? Estas justificacións que nos facemos, vale? Ou eu non gritei, todo isto que nos de alguma maneira son como frases que xustifican que a culpa túa, vale, non é del falando de que o agresor é un home, vale? Que así como invisibilizamos que a vítima
ou a que recibe agresión pode ser un rapaz, quen fire tamén pode ser unha muller, vale? Tamén o é. Que menos incidencia, faloche de infancia e adolescencia, vale? Menos incidencia, sí, pero tamén existe, non? Ahora mesmo pensaba nunha muller que axudei, onde a que fería, a que agredía, era a avoa, cando dormían xuntas na cama, non? Cando dormían. Vale, entón, distí, ostras, a avoa. Distí, pois claro, o que pasa é que son persoas que non nomeamos. Entón, se non nomeas, non existe, non? Entón, isto que decías, tárdase, sí, tárdase máis do que a persoa de verdade necesitaría, pero como a policía do xénero funciona tan ben, esa persona vai tardar un montón en vir, sabes? Porque primeiro vai sentir a culpa, despois o máis probable é que non o conte, entón vai non guardar para ela, sí? Cando vexo eu que as mulleres o traen, cando, por exemplo, pois mira, unha das consecuencias que pode haber na túa vida sexual é que teñas trastornos da sexualidade asociados á dor. Véxase dispareunia, vaginismo. Que significa iso? Pois que ti, se queres unha relación sexual estimulando a vagina, non? A penetración, que sea un termo heterosexual ou machista, eu non usar igual. Esa chavala, ao mellor, pois o que lle pasa é que os músculos da súa vagina contraen automáticamente. Pois tamén polo aquí, polo propio trauma. Entón, cando chegan a terapia? Cando queren ter un bebé biolóxico. Cando necesitan pene dentro de vagina. Cando necesitan unha relación sexual completa. Eu uso esos términos porque tamén depende da muller que veña. É dicir, as mulleres non todas temos unha formación feminista, non todas usamos, non todas somos ateas ou agnósticas, entón... Entorno, supoño que influirá moito. Entorno. Claro, entón, se ti o vivistes, estás un entorno que de alguma maneira axuda a que isto se tape, non vas a contar. Vale, entón, falo de cando os valores desa muller son contrarios incluso a unha sexualidade presenteira, non? Entonces, cando chegan, por exemplo, pois aí, ou tamén cando se revive tamén no propio parto, no embarazo e parto. Moitas das mulleres experimentamos en ese momento. Por qué? Porque o máis probable, segundo a estadística, non? Que ti vais a ter un parto intervido, non? Un parto que conleve algún exemplo de violencia obstétrica. Que significa iso? Que vai tal, isto comparo ahora mesmo, isto vai te axudar moito a entender, a ponerte en lugar dunha muller, non? En plan, que o ritmo o marca outra persona, sí? Que o sitio o marca outra persona, que o que queres o marca outra persona, e que haxe moitas persoas, máis das que ti quixeras, non? Entón, cousas que ao mellor temos normalizadas, como que é que che corten, non? Que teñes unha episiotomía, que teñes un rasurado, que teñas tal, son exemplos de invasión no teu corpo que ti non decides, nin son necesarios. Entón, a túa voz aí non é importante, é secundaria. Entonces, momentos onde as mulleres reviven e acoden despois de un parto intervido, sí? E ao mellor teñen un embarazo, teñen un parto ferinte, traumático para elas, onde volven a ver embarazadas, non? E ese segundo parto costalles moitísimo. E digo isto tamén porque a violencia obstétrica é unha maneira de violencia sexual tamén. Viviras ou non ti, de máis nova, unha violencia sexual onde a túa figura agresora fora un familiar. Aquí é un profesional, unha profesional, entre aspas, a que te está agredindo sexualmente. É porque digo sexualmente? Porque é o teu propio corpo. A maternidade forma parte da sexualidade. Vale, pero dicir eso en un mundo, en un estado supostamente laico, cando non é verdade, non? Onde sí que hai un montón de intereses católico-apostólico romanos, é moi osado e valente por a nosa parte, porque estamos dicindo, non? Estamos sexualizando o corpo das mulleres en toda a regla. É así, vale? É así. Entón, cando chegan, cando hai algo que necesitan,
que ten que ver co seu corpo, que non vai adiante. Ou, por exemplo, que nunha está nunha parella, esa, pues, teñen unha parella, ou sea, un home ou unha muller, esa outra persoa ten un desexo sexual superior a ela. E di, eu non quero estar, eu non teño desexo. Non? Entón, veñen todas a partir desa patoloxía de outra persona, non? Ao mellor. Ou, ao contrario, por un desexo sexual desaforado, non? Porque é unha maneira tamén que ten o corpo de aliviar o trauma. Entonces, claro, tardan, sí, claro que tardan. Logo, se me permites, xa, agora, quedándome con esta chica que empezou agora nova, en terapia, ademais, eu pregunteille, non? Se ela fora a anteriores psicólogas, e dixeme que non. Entón pregunteille, por que non? Porque ela xa sabe que está mal de fai tempo. Ela ten as consecuencias desa agresión sexual sobre ela, son pesadelos, son periodos ansiales moi fortes, son autolesións, arranca pelo, sí, os ollos, sí, que pena que... É así, é dicir, o malestar é tan grande que tens que atopar unha maneira de aliviar o malestar. Sí? Entendo. Entón, o corpo é como se buscara un montón de maneiras que ao mellor non son boas para ti, vale? Porque non son saudables, pero danche liberación. Sí? Sea pegarte atracóns de comida, ter un montón de parellas sexuais, ter un montón de sexo, roubar, o que sea, todo un exceso. Vale? Comer moitísimo, traballar moitísimo, é como que o nivel de vida, non? O nivel de actividade diaria ten que ser moi grande para que? Para non pensar, para eu non me acordar, para eu non estar comigo. Vale? Sí. Por qué? Porque estar comigo é moi desagradable. Por qué? Porque o cerebro vai solo e despiden, se ti non tes un traballo feito de terapia sobre trauma, é seguido todos os días, entón é un estar atrapado seguido, non? Entón, esta chavala, eu cando lle pregunto, vale, por que ti non vas a terapia antes? E ela di, a mí non me dá confianza. As persoas que conozo hasta ahora non me dan confianza. Eu non me quero expoñer a estar con unha persona que non conoce de nada, diante dela, bueno, eu xa co tema da máscara moito máis desagradable, porque me vou sentir violentada. É verdad? Entón, por iso eu lle preguntaba, vale, moi ben, entón, para que comigo? Non? Porque eu sou unha profesional máis, non? Como é? Entón, ela insiste na que tamén que che quería trasladar hoxe, en que calquera restauración, calquera restauración como a muller pida, se de vida sexual ou de outro aspecto da súa vida, que non fora de vida, conleva para mí un factor clave que é o calor, non? O calor. Como ti me dixías ao principio, non? Dixíasme, Mariana, eu que quero, ante todo, que estés cómoda, que estés a gusto comigo, sei que estés super sensible. Entón, este clima de confianza, de tranquilidade, de caloriña, de proximidade, é básico. Por qué? Porque unha muller non vai a confiar. Vai a ter un nivel de alerta moi alto. Entonces, se nós como profesionais nos mantemos distantes, usamos para, como ti me decías, non? non te escondes nos, que me pillo pensar moito eso, nos, como era? Tecnicismos. Aí están os tecnicismos, sino que falas con palabras normales, sabes? Que ela pode usar, e te pos a súa altura, sepas non sepas, pero así, abaixo, non? Abaixo onde está ela. Vais a sentir super cómoda. Entón, ela viña, pois claro, que con outra muller, que tamén viña pola mesma demanda, ela decíalle, con ela vas a estar cómoda, vas a estar super caída, vas a estar super a justo. Entón, ela decía, moi ben, eu, se isto non soubera que existía, non iba. Claro. Entonces, o motivo de que tardemos tamén é porque os propios recursos pecan, necesitan estar máis especializados para saber exactamente, como destino, como é o cerebro desa muller e tamén que sea cálido, non só que estea especializado. Por non estamos moi ben nas nosas sillas, sabes? Detrás da mesa, en un contexto clínico, coa tua bata.
Pero todo eso separa a muller da súa vida, do que necesita, da comodidade para soltar. Que ao fin e ao cabo é usar esta parte do corpo, non? A gorxa, para conectar xenitais, estómago, gorxa, boca, non? E acabar parindo a dor, non? Eu uso moito ese término en terapia. O de que veñen e vimos para parir a dor. Pero con amor e con calor, non así forceps, sabes, episiotomías. Non. Ten que ser en un entorno agradable. Isto é básico, para mí é super importante decirlo en todos os sitios aos que podo ir ou se me pongo un micro diante, porque infravaloramos o modelo da tensión, sabes? Infravaloramos o calor, sabes? Infravaloramos. E me encanta o termo este de calore, tan propio noso do galego, non? Que é difícil. Eu son paciente de psicóloga maiormente, e casi, eu digo sempre que é casi como ter unha relación, non? E non casas ou non convives a primeira persoa coa que saes, non? Vas como un proceso e vas un pouco buscando e chega un momento que dis, pois parece que sí, que con esta persoa sinto ese caloriño, esa confianza, eu vou intentar. Non é fácil. Outro obstáculo que eu observo tamén é servicio público. Moita xente o mellor quere, pero non ten posibilidades. Non ten pasta, non ten cartos. Efectivamente. Ese é un límite. Un momento, estou apuntando aquí unha cousa, se me permites, antes de saltar esta outra. Que iba a compararche o tema da confianza e o calor, é como cando coce o marisco, non? Como coce os mexillóns, que se non ten o calor suficiente non abren. Sí. Entonces, ás veces pensamos, nós como profesionais, non, mira, ven a resolverse, temos que contar. E a que está diante pensa, e non vou soltar nada que non echas aquí. Sabes, quen pregunta a ti para esta? E acabouse. Entón, si, justamente trasladar esta metáfora, porque se se dan as condicións, o marisco abre só, o corpo abre só, e o corazonciño abre só. En relación ao que me diz o público, sí. A nivel galego, claro, nós temos o programa, non? O xenérico de evidencia o que está establecido, entre o COPCA, o Colexio de Psicoloxía, máis a Xunta, que é específico para atender a mulleres vítimas de violencia de xénero e agresores, pero logo a Xunta tamén ten conveniado aí coa Fundación Meniños un programa específico e nomea o así de momento para intervir sobre o abuso sexual. E aí é de balde, vale? Non costa diñeiro. Que pasa? Que así como antes me dicías que James Roberts fala de cousas que non interesan, ti tamén ves un pouco publicitado os recursos públicos que sí, público publicitado, sinto a cacofonía, sí, a pouca difusión, a escasa difusión dos recursos, sabes? Porque eu creo que no momento no que ti o difundas e a xente o colla, non vai a chegar. Entón, tampouco é moi próximo, non? Non é o mesmo, pois ir á tua médica de cabeceira que che derive a un psicólogo que está na atención primaria ou unha psicóloga que xa curre no teu concello, que ter que desplazarte a Vigo, ou ter que desplazarte a Lugo, ou ter que desplazarte a Coruña. Entón, ollo, porque eu encanto o tema do servizo público, tamén insisto moito en que as mulleres ou as persoas que prestemos esa atención esteamos especializadas, non? Digo porque especializada refírome á formación específica en violencia sexual. Falo diso, non? Non fora do que é violencia de xénero nesta. Por que o digo? Porque a demanda está aí a cadela a refletarse. Está botando ela a sexta da vida, entendes, no sofá. Bueno, o dito, que xa que dixía? Se estábamos falando dos recursos públicos, de que ten que ser unha persoa con formación. Sí, que me despistou aí a Siria. Que os recursos que xa hai públicos de violencia de xénero están super saturados. É dicir, que os CIMS, vale, os servizos públicos
teñen unha demanda altísima de mulleres. Vale? Entonces, eu entendo tamén que estas mulleres que traballan xa nos sectores públicos non hai marxe para elas especializárense en moito máis. Por qué? Porque elas son, as dos CIMS, por exemplo, que é servizo público, as de primeiro contacto, non? As de primeira recollida. Bueno, primeira depende, aí pode ser a policía, pode ser tal, pero bueno, a primeira atención a mellor é esa. Entón, eu teño compañeros que traballan nos CIMS e o que máis se trasladan é non dou, atendo a 50 mulleres, atendo a 60 mulleres. Iso é imposible. Entón, acaban sendo estas compañeras acaban traballando moito en modo de bombeiras, non? En modo de incendio, todos os días. Entón, sigue sendo moi necesario que nós podamos ter nos CIMS moitas máis traballadoras. Non son suficientes. Eso primeiro, e segundo, os propios programas específicos de violencia sexual, como usted no meu, sí que ten bueno, era moi atrevido a decir este un alto, vale? Que non é aí unha tacha en contra da Fundación Meniños e moito menos, pero sí ver de ata que punto o modelo de intervención, ¿no? Cumple estes requisitos, non? De calor, comodidade, profesionalidade específico, non? De terapias que sean específicas de trauma, como ser tan boas como pode ser o MDR, que non sei se o MDR sea aquí jauja, en plan, mira, isto é a solución, non, pero sí que podamos formarnos en terapias que sean o máis efectivas posibles para a persona, non? E logo tamén, dicen tamén esta chavala, non? Nova, que me decía, pero vou ter que contar moito. Eu dicía, non. Entón, ela iso dáballe moita seguridade, porque dicía, se eu vou e teño que contar todo, non sou unha puta mierda, porque teño que experimentar outra vez todo, teño que ponerme mal outra vez, eu, non, en verdade necesito 4 cousiñas, non? Outra cousa que me pregunta, non? A de, vai doer? E ti, non ten por qué. Se confías, eu fágome cargo de sosterche, non? O gran malestar. Entón, sí que as mulleres creen, as persoas creen que vir a terapia lles vai a conlevar un sufrimento que non poden xestionar. Iso non é así, pero nós nos formamos. Vale, é como eu non vou, xa abondo, como dixen hoxe, non? Mira, o que pasou, pasou. E ti, pero é verdad. Ela, sí. Porque non te apeteza, que xa sei que non me apetece nunca, que como te dixo ao principio, non? E dixen, mira, eu depois de recoller a cosiña e dixen, vamos ter esta conversa a tarde. Non me apetece nunca. Se me poño así seria, non me apetece nunca. Pero, si, o recurso público é insuficiente necesita maior especialización. Necesita. Víache facer 2 preguntas que xa son as 7:20. Vamos aí un pouco. Vamos ben, que pregunta? Eu quería preguntarche se algunha vez se esquece ou simplemente aprendes a vivir co trauma. Non esqueces. Mira, é un libro buísimo que me encanta, que é o de que hablamos cando hablamos de violación. Non vou a saber traducir, non vou a saber pronunciar o nome da autora, non hai outro libro como este, vale? Así que a señora India enganoume ese libro, un dos mellores que li en relación ás violacións ou as agresións sexuais, porque ela di unha cousa maravillosa, que é eu fui agredida, pero eu son, pues nada, non me acordo mucho máis, señora. Vou a buscar, porque me parece fatal non saber pronunciarlo. Espera. No sentido de que é moito máis que esa agresión, non? Aí está. De que ti eres, cando hablamos, de que ti eres persoa antes que o que vivistes. Eres Adriana antes que muller violada. Sabes? Pero moitas veces, é o mellor, incluso por falta de atención ou por falta de terapia, de chegar a ocupar un espacio moi importante da túa vida, ese trauma. Se non o abordas, cada vez te fai máis grande. Non é algo que ti esquezas, un día te levantes e digas, xa está, xa pasou, como a varicela. Non é así. Non. De feito, a miña clave está, primeiro,
en que a túa historia de vida é a túa historia, a túa vida, é como se eu digo, pois agora quero ter os ollos, en vez de azules, verdes. Pois non, sí? Pero eu, a miña relación cos ollos azules é feliz. Vale, entonces vive comigo. Está aí. Non me dói, non me parae. Está aí. Coa historia de violación, a historia de agresión é o mesmo. Unha cousa é, sabe, ti conoces o libro? Vamos que referenciar libros. El caso de Lorenzo. Sonache? Non coñezo. É un neno, Lorenzo, que ten un caso, non? Entón o rapaz non sabe que facer co caso, sabes? En plan, sube ao parque e atráncaselle nas alcantarillas, sí? Ese caso que leva con el, non ao lombo, estórballe. Non sei se o puiden ver no teu Instagram, pode ser? Pode ser. Sí, pode ser, sí. Pode ser porque o público comparte moitos libros, non? Entón, conoce a unha señora que tamén ten un caso, pero leva incorporado nela, non? Entón, ela sube escaleiras, vai por un montón de sitios, e o caso vai con ela, non lle estorba. Forma parte dela. Entón, para mí, a túa vida en relación a este acontecemento ten que ter ese obxectivo, non? Que forme parte de ti, pero que non te estorbe. E para iso tens que estar acompañada. Ti só vas a ver de resolvelo como ben podes, é dicir, non vou a xulgar nunca o que fixo esa muller para que lle servira, non? Como iso, como traballar a dolor ou criar a todos os fillos da aldea, non? Ou todos os niños da aldea, non. Pero sí que é certo que está contigo, que doe, non? Que doe, pero ti podes conseguir que non doe ata o punto de que te impida ter unha vida normalizada. A tua vida. Entón, sí, non é, eu non esquezo ben comigo, pero aspiro a que non me doia todo o tempo, non? Ou a que non me escosa, non sei, pois máis de 3 días a semana, non? Eso é un pouco o objetivo. Para mí é importante que as mulleres o teñamos presente porque eso non determina a túa vida, senón que é algo máis dela. E con isto non estou sacando de peso, ao contrario. O que digo é, mira, isto está aí, pero ti podes permitirte ter unha vida despois diso. De feito, hoxe preguntaba a unha muller entrar moi inteligente, ela decía, non? Ti como fixestes, non? Ti como fixestes para que palabra? Bueno, só a palabra arranxarte, non? Como dices para arranxarte, para resolverte, non? E claro, esa reflexión eu tampouco me fago moi acotivo, como para pararme eu a pensar que ferramentas usei para... Pero sí que reconoxo que unha das principais foi ler. E desde os 13 anos leo moitísimo sobre violencia e sexualidade. Para que? Para entender o que a mí ninguén me podía explicar, non? Que eu pudera ser agredida durante tantos anos por unha figura que a mí me cuidaba, que me guardaba, ou que era familiar, para mí era inconcebible, era unha menina, non era pasa. Eu penso mellor en outra pasa e digo, hostia, pero eu que me pedía, non? Que eu me pedixera unha mocosa, joder, que iba a saber, non? Pero cando ti te lees como adulta, eres injusta, non? Xojas con trampa e pedís peixismo, por Dios. Entón, a mí sirveume moito ler. Pero naquele momento eu era, claro, moi rapaza, ou eso, que son 90 e pico, e ti non escoitaba falar disto. Oxe, sí. Entón, ler determina moita da parte da miña sanación. De feito, este libro que eu che digo, de que hablamos, cando hablamos de violación, fíxome pensar, por exemplo, en cousas tan curiosas como o tema da fobia ao dentista, non? A que che entran na boca. Sabes cando che poñen a retención? Esta? Sí. Alguén fala moito con o meu odontólogo porque eu dicíalle, non? Pois eu quero que me saques esta retención. Ou quero que non me aspire a saliva. El dicíame, pero a mí iso ninguén me pideu. Digo, bueno, eu pido cho. Podemos facelo? El, sí, podemos probar. Pero el na vida se lle ocurriría que iso tiña que ver coa miña clínica do trauma, non? O meu corpo dixera, aquí non vai entrar na miña boca ninguén sin os meus
límites, sin os meus quereres, sin os meus desexares, non? Que en dio da boca di calquera outro, pois non sei, cando ves o xinecólogo ou a xinecóloga, que vas a matrona, non? Calquera outra entrada Situación. na túa... Sí. Como? Espera, que? Calquera situación, non? Sí, aí está, calquera situación. Entón, ler axuda un montón e logo dicíame tamén as miñas compañeiras, non de as de Sevilla, non? Dicíame, pero ti como te enterastes, non, desta formación en Sevilla? Como é posible que te viñeras aquí, non, a formar especificamente en violencia sexual na universidade? Sí, entón eu dicíalle, eu desde que acabei a carreira levo buscando en Google, sí, sempre as mesmas palabras, que é formación en violencia sexual. Formación en violencia sexual. E tuveron que pasar moitos anos, non, hasta topar así unha gorda como esta. Pero é o único sitio que sei que xogo con mencaxa tamén, non? Porque ao ser de profesión psicóloga e sexóloga sei moitísimas cousas. E a miña calma está na sabedoría. De outra muller, non. Se é o que unha que nos sirve a unhas, a outras non. Pero a mí saber axudoume moitísimo para entenderme. E tamén perdonarme a mí moitas cousas, non? Como para reducir o nivel de exigencia, entender o para que de que eu quixera uns partos de tanto de Moreno como Martiño super respetuosos, que Martiño chegaran a ser na casa, o sea, eu entendo agora, non, o para que do meu control, non? De control de que todo estuvera a miña man, que fora placentero, que o que pasara polo meu corpo fora placenteiro, non dor porque sí que marquen outros. Non, chavala, eso nin de puta coña. Pero para chegar a ese nivel que non é de chulería, senón de apoderamento sexual e persoal, hubo que replantear moitas cousas, non? Entón, a min non sei se pode servir ás ointes, non? Pero creo que é bo que ninguna dea por feito que cando o corpo protesta, non? Neste caso no ámbito da sexualidade, se lle escoite. E busque quen me primeiro, isto non é normal. Segundo, que teñan alguén con quen compartir, se é unha colega, se é unha nai, se é unha veciña, que a que teñes confianza, pero dicirlo. Se pudera, se lle apetecera, e despois buscar axuda, non? En profesionais especializadas. Para que? Ostras, isto xa é un egoísmo non social, a mí o que eu teño, pero eu non vin esta vida para sufrir, non? Nin de coña. Entón, estas mulleres que damos por feito que non vas a vivir fora deste malestar físico, sabes? A me gustaría trasladarles que va, hai outra vida. O que pasa é que se non accedes ao recurso específico, ti non vas a creer que iso é posible. Non vas a estar atrapada de por vida. Non? O sea, que é un chamamento a esperanza, non? Non, esperanza non é... Esperanza, iso é... Sí, sí. Bueno, podemos convivir co caso, non? A sororidade, non? É dicir, esperanza, sí, claro, a esperanza non é unha palabra que use moi acotivo, pero ti usa e sí, esperanza, sí, é luz, non? É a idea de, sí, de luz, de mira, despois desto pode haber outra vida, se ti a curras, non? Fácil non vai a ser, pero sí, eu sí que a mellor dedícome moito a sementar esta idea de non deas por... non te contentes, non te conformes, esa é a palabra que buscaba, non te conformes coa vida que ti tes, non? Non te conformes con ela? Non, pode ser mellor. Pide, non? Pide e busca, sí, eu creo que iso é super importante. Como podemos acompañar a alguén que se achegue a nós, como ti dicías, nos confese, utilizo a palabra confese con toda a carga que ten, é que sí. Que está pasando por unha situación así ou que pasou por unha situación así. Que podemos facer para axudar? Ostras. Mira, eu tiño compartido nas redes, porque agora non teño libro diante, sin apartado de historias dos libros, o protocolo que marca esta señora, espero que cho pronuncio, Shoaila Abdullahi, sí, o libro de que falamos cando falamos de violación, pon un protocolo boísimo, non? De que facer
cando a ti che contan. E o primeiro é, ti non eres a prota. Que non se te ocurra poñerte en modo drama queen, sí, e que teña que ser a muller a que che sosteña a ti. Eso pareceme impresionante, sí, o protocolo é buísimo. Vou dicir cousas que pon, que non me acordo de todas, vale? Pero cousas como eso, creer si ou si o que che din, non poñer en duda o que ela che pode estar contando, escoitar e preguntar que necesita. Porque o que necesita sabe ela, non sabes ti, non. Vale. Sí. Entón, credibilidade, sí, que necesitas ti. A mí le dixe, pois necesito que me escoites, vai, escoites. Vale. Ou necesito que me axudes a buscar X cousa. Tamén depende do momento no que a persoa cho conte, non? Porque a mí esa persoa acaba de ser agredida, non é o mesmo que, mira, conte que eu vivín isto fai X anos. Non? É distinto, porque a angustia que che vai a trasladar vai a ser moi grande, non? Entón, eu creo que xa solo con que nós seamos capaces de poñer cara póker, non? Entre cara póker e cara cálida de, hostia, estáme contando isto. Vale, veña, estáme impresionando, pero eu estou aquí. Mira, reconozco que isto é unha pasada, pero estou disposta a escoitarche. É grande, é grandísimo, pero para ti ten que ser máis. Escoito. Sabes? Pero sí. Eu meto esta parte do humor de que non teña que fazer chave animación a propia persona que te conta, pero porque eu escoito, eu sí que percibo moito isto, sabes? Isto de que tamén entre profesionais, que a mellor non son especializados, vale? No momento no que escoitamos a revelación, quedan como en shock. Sí. Pasa tamén nas aulas, e pasa tamén. Así que sí. Eu propoño-vos que busquedes este protocolo. Un pouco de empatía. Que te non compartes. Empatía, sí, aquí hai que jardar o estómago. Aí é algo moi difícil. É como se ti cho conta un fillo, non? Unha filla. É soster o malestar que tes ti, porque vas ter un montón de malestar, escoitar, crer e preguntar que necesita. Se te podes lugar da outra, igual che dá unha volta ao sentido, non é o que tens que practicar en ese momento, porque ao mellor, despois. Claro, a mí despois xa practicas ese momento, en ese momento é moi ben. Estou aquí, non me desmayei, moi ben, tal. E se non és capaz, non és capaz, tamén podes conocer a outra persoa, non? En plan, estou moi forte, pódeme, pero eu busco que non se xude. Xa está. Pode ser, estáse me ocurrindo agora, que ti teñas algún problema de índole sexual, nas relacións sexuais, aínda que sexan con persoas coas que tes unha relación afectiva, non sexas consciente de que levas un trauma contigo. Non falo mellor dunha agresión que supoño que a lembrarías, dunha agresión como tal, sino de algún trauma que te acompañe, que te dificulte, porque temos distinguir de problemas físicos como o que ti falabas antes do vaxinismo ou así, pero tamén moitas veces é a mente a que nos limita ou nos pode xerar un malestar neses momentos de intimidade. Sí, de feito do que estás falando é da propia incapacidade para conectarte co prazer. Eso é pura desconexión cerebro-corpo. Cerebro-prazer, cerebro justo, non? Entón, dísme ti, pode ser que ti teñas aí un trauma que non identificas, non? Como trauma. Totalmente, escuché un sí rotundísimo. Por que? Porque a xente espera trauma a modo de perna rota, sí? Non trauma, trauma, a palabra trauma significa ferida no teu cerebro, non? Ferida emocional. Non é máis que, sabedes, pasa que a xente tamén conecta con, imagínate, vítimas de guerra, rollo así, super gore, non? Que tamén o é, pero se ti tuvestes unha experiencia na cal a túa supervivencia foi tida en xogo, ollo, desde o cerebro dunha meniña ou adolescente, aí dáse un conflicto no teu cerebro, non? Entón, pode darse isto completamente. De feito, eu estou xeando agora a unha muller que ven a terapia porque quere ter un fillo,
unha filla biolóxica e non hai bebé, non? Entón eu digo, mire, eu non fago bebés. O meu objetivo en terapia non pode ser que haxa bebé. Entón, no momento no que rastrexamos un pouquiño con a súa historia de vida, damos con cousas como a historia de todas, o sea, da maior parte das mulleres, non? Que a maior parte das relacións que tuvo coa súa parella son violacións. É un contexto de parella super adolescente. Que significa eso? Pois, insisto tamén no estereotipo da palabra violación, vale, porque a xente imagínase, veu alogore, non? Veu, desgarrouna polo cuello, hai sangue, sabes? A xente imagínase cousas así. Un descoñecido nun parque solitario. Non. Entón, ese non é o escenario. Non é o escenario. Entonces, ela relataba, por exemplo, pois como foi a súa propia primeira vez, que calquera de nós podemos pensar nela e darnos conta que ibas a un matadero e que non che gustou e que non decidistes nada que fora presenteiro, entón ela empezou a conectar, por exemplo, pois, isto, non? De que cando se deitaba con este chaval, era o chaval quen decía como, onde, cando era unha rapaza supernova, e ela vai entendendo que todos os contactos durante máis de 10-15 anos que ela ten co seu corpo son a través do que este outro chaval desea, non? Entonces, incluso chega a ter, evidentemente, pois, evidentemente non, chega a quedarse embarazada deste tipo de relacións. E ollo, meteche outra cousa máis, que é un término que non estamos acostumadas a escoitar, que é a evidencia sexual reproductiva. É dicir, cando ti te vas a deitar con outra persoa, neste caso con un home, unha muller ou un home, e el se nega a usar un preservativo. Sí? E ti de isto quedas embarazada. Neste caso, esta muller foi un aborto natural despois de ese encontro sexual que non foi consentido, daquela é unha violación. Ollo, na túa casa, na túa cama, con quen ti queres, sí? Que isto é algo como moi difícil de digerir. Entón, toda esta relectura da túa sexualidade é moi difícil, porque ele decíame, mamá, pero, o sea, ahora vexo super fácil, ahora entendo perfectamente porque eu non teño bebé. Como vai bebé? Se outra relación que teño no meu corpo é desagradabilísima. Ainda que ahora nesta última época fora guai, non? Antes non. Entón, pode ser todo isto que dis? Totalmente. O que pasa é que, insisto, moitas das mulleres non conectan disprazer sexual con eu fun lastimada de alguna maneira. Sí? Está super vinculada. Porque habitualmente eso é cando eres unha rapaza, non cando eres adulta. Sabes? Entonces, se só puderan facer esa conexión, xa é o super éxito, non? De que conecten unha cousa ca outra. Non sei se te contestei así a pregunta. Sí, perfectamente. O que pasa que agora estou, como boa persoa ansiosa que son, estou pendiente do reloxo. E son as 7. Son as 7, Rubina. Pues facemos isto, mira, espera. Aquí está. Ai, mira que puntual. Vale. Voulle chivar aquí a chica esta, sí? Pero nada, rematamos, Sí, un momento. Aí está. Xa está. Si, nada, xa lle chivei aquí en uns minutos e rematamos. O sea, sí, ti tranqui. Se tes aí algunha outra curiosidade, non sei se... Claro, como eu non estou... Mira, chamoume moito a atención no principio da grabación unha persoa poida sentir placer cando está sendo violada, por exemplo. Vale. Entón, como que me quedou así un pouco resonando no cerebro, ¿no? Supoño que a parte física vai por un lado e o sufrimento vai polo outro, ¿no? Como que o teu corpo o sinte así, na que na túa cabeza esteas experimentando moita dor. Claro, eu faleiche diso porque moitas das mulleres xa eran moitísima culpa sentilo, non? Sentir que o seu corpo vai por libre.
pero que o seu corpo pode sentir prazer independentemente de que a situación sexa agresiva. E máis, pode darse a situación de que o cerebro elixa ese prazer para sobrelevar da mellor maneira o shock que está vivindo. Que pasa? Que as mulleres conectamos con prazer durante a agresión, culpa e vergoña. ¿Sí? En plan, eu espero, eu imagino que teño que estar gritando, ¿sí? Ou espatalexando, ou sí, calquera situación na que ti te defendes físicamente, non? Pero iso non é así. É dicir, o noso cerebro ten varias maneiras de defenderse, atacando, defendéndote, ou a través da sumisión, o que facerse a morta, non? Ou estou aquí, non me movo moito. Porque o que fai o cerebro é evaluar o risco. Claro, o que fai o noso cerebro é evaluar o risco en esa situación. De canto dano ti podes chegar a sentir, non? Entonces, a maneira, o feito de que chegues incluso a sentir prazer en un momento como ese, que non despois, senón aí, ten que ver con a maneira que o corpo usa para defenderse. Que pasa? Que a toro pasado ti estou a velo a ler e dis, isto non ten sentido. A ver se é que eu, ao mellor, o que vamos, hasta isto a mí me produce placer sexual, non? Hasta pode ser unha fantasía. Iso conecta xa con outro tema, que é o propio imaginario social de como nos educan en que esa, na fantasía da propia violación, non? Que aí, mira, aí non vou che nomear outro libro, que é a teoría King Kong, da Despentes. Nese libro ela fala moito sobre este sistema, non? De como as mulleres que somos educadas, non? En chegar a fantasear con que nos violen, non? Nesa erótica do poder. Agora ben, iso é unha cousa, outra cousa é que ti na tua cabeza digas, pues mira isto, tal. Outra cousa é que ti queres que che pase, sabes, en un contexto, non ten nada que ver. Pero insisto, é unha maneira que ten o cerebro de sobrelevar o mellor posible esa agresión. Non ten que ver nada co teu deseo, ten que ver con a estrategia de defensa do cerebro. Entón, de supervivencia. Aí está, esa é a palabra. É pura supervivencia. O que pasa é que nós xulgámonos moito, machacámonos moito e non o leis así. Sinteste unha porca. En plan, de que como pudeste sentir eso? Entón entra en marcha outra vez este rollo de filla de Eva, non? E ti co látigo, Entón, ollo tamén, porque se entra noutro tema, non? Tema máis grande, que ten que ver como ti construís a tua erótica cando ti fostes agredida sexualmente, non? Entón, sí, é moi probable que ti podes construir unha erótica onde o que ti che existe son cuestións violentas ou agresivas. Iso tamén hai que calmalo, non? Desmontalo e ver de que que a tua erótica sexa máis san, quer dizer, non que estea vencellado ou anclada a esa experiencia tan primaria, non? En ti. Non sei se te contestei así. Sí, perfectamente. Cando finalizo as grabacións suelo facer un par de preguntas. Vale. Quizá me parecen agora mesmo un pouco frívolas despois do tema tan profundo que tratamos, tan intenso. Pero bueno, vamos a ver se rematamos cun sorriso. A pregunta é, con quen tomarías un café? Con quen tomaría un café? Es que pregunta tan absurda, non? Pois te decía que despois de tanta intensidade... Agora estou como, Adriana, a ver, contesta, que é super sencillo. E que de feito estuve pensando en non facelas, porque me parece que... Fai, está ben, tranquilo. Pois mira, eu teño... A primeira persoa que me saleu pola cabeza son estas persoas que escriben, non? E que contan a súa historia, como James Rhodes ou a Shoalia tal, que non me sale este nome porque non sei pronuncialo,
como se chama, a escritora india Abdulali, non? Sí. Gustaríame tomar café con algunha destas persoas que para ver que tamén son de carne e oso, sabes? Sí, como que eu tamén isto referentes, non? De carne e oso. Sexan de fora, sexan de aquí, pero aquí ainda non escribimos, ainda nos falta escribir, sabes? Pero sí, eu sentaría con quen ten a valentía de escribir, sentaría con quen e dicirle, darlle as gracias. Sí, que é moi importante sentir que non é o único no mundo que está sentindo eso, non? Sí, é como gracias, sabes, por ti ter a valentía e a osadía de escribir cousas que son da túa intimidade, non? Dolorosas. E que a fin conectan pois eso, co sentir tamén de outras persoas e ao fin pois teses unha rede, non? De eu tamén. E a rede de ai que ben, pois ainda que sexa super desagradable e non se apeteza nunca, pois é un lugar de encontro, non? Un lugar de encontro. E lembras a última persoa coa que tomache café? Ai, foi onte ca miña muller. Moi ben. Xa mañán con ela, xa mañán directamente con ela, sí. Pois, pola miña parte xa estaría todo. Ti queres añadir algunha cousa? No, bueno, non sei, para min foi moi especial, sabes, que aceptaras falaremos as dúas sobre isto, ainda cando sei que é así moi peliagudo, non? É moi impactante, pero creo que xa só lo poñeno na rede, non? Movelo, fai que outras, ointes se sintan identificadas, e se non se sintan identificadas, por menos que saiban que existe, non? Para o mellor reconocerse en esta outra postura que ti decías de e se me contan, que cara poño? E ti, a de humana, a de que esa persona te importa, non? Entón creo que decidir gravar este podcast por tua parte e tirarse a tua curiosidade vai levar a que outras persoas escoiten sobre temas que, como di esa canle outra que me encanta, que di de eso non se habla, non? Pois que nós tamén osemos falar daquilo que a outra xente non interesa, pero ao propio movimento feminista, as mulleres que queremos facernos cargo do noso corpo, do noso prazer, das nosas lesións, pois sí que ou podamos facer que isto non é delito, de falar non é delito. No. Ao contrario. No. Dixen que pola miña parte estaría todo porque estou vendo ahora e me poño nerviosa, pero vamos, que estaría falando contigo horas e horas. Conseguiche estar a gusto? Dime. Conseguiche estar a gusto? Totalmente. Se non, diríache parón, 5 minutos. Pero si eu habitualmente consigo un equilibrio, sabes, para estar tranquila. Sí. Non quita que haxa que xa vostea un outro ritmo, pero si tente por tranquila e estou super a gusto. Sí. Os mexillóns abríronse perfectamente, os berbechiños, as ameixas abriron, vamos, plácidamente contigo. Isto nos agradece, porque senón non sería agradable, sabes? Non estaría hoxe unha tarde que podía ter libre pois falando contigo. Así que agradezo moitísimo ese tacto que ti tens. Alegrome moito, moitísimas gracias a ti por riba de todo, vamos, por abrirte así, por explicarnos e por achegarnos un mundo que moitas veces non queremos ver. Claro. E nada, xa te libero, xa te deixo tranquila, que poidas volver os teus quefaceres. E a vos que nos escoitades, tamén grazas. Ata pronto.